Organiza Concello de Ribeira. Colaboran Abatel, o teu novo operador de telefonía en Ribeira. Este verán, por contratar calquera das nosas tarifas, lévate un Oppo A16 gratis. Abatel Telecom. Estamos aquí para quedarnos. En Ribeira, Sanxenxo e Marín. Fisio Ribeira. Contamos con Fisium System, sistema de mecanoterapia para tratar a dor de orixe miofascial e articular, cicatrices agudas, migrañas, etc. Ondas de choque radial e focal para tratamento de calcificacións. Fisio Ribeira, a túa saúde en boas mans. Electrodomésticos San Pedro, electrónica, electrodomésticos, videoxogos, telefonía e moito máis. O noso servizo técnico propio e o trato de cercanía convírtenos na túa tenda de referencia en Ribeira. Centro Médico Ribeira. Ecografías 4D, endoscopia digestiva e urolóxica, traumatoloxía e ortopedia, radioloxía digital e panorámicas dentais. Especialidades e consultas con cita previa. Centro Médico Ribeira, o cuidado integral da túa saúde. Que tal, festeiros e festeiras? Hoxe atopámonos na comarca do Barbanza para celebrar as festas do verán de Ribeira, que este ano se prolongan durante 5 días e veñen cargadiñas de eventos. E que é o que toca disfrutar agora mesmo? Pois da procesión na honra a Virxe do Carme, que primeiro será polo mar e despois por terra. Así que acompañádenos a vela. Cantos anos levas levando a Virxe? Pois debo de levar uns 10 anos. E cantos anos pensas seguir levando? Vamos, hasta que o corpo aguante. Non é a primeira vez, é a segunda. Xa teño levado outras procesións, pero esta para mí é máis importante, como te diferencia. E que supón para unha persoa de Ribeira poder levar a Virxe nesta procesión? Eu sou mariñeiro e a miña patrona, eso. A mí é todo un orgullo levar a Virxe do Carme. Pois é unha gran emoción, porque se está esperando todo o ano que chegue un día como hoxe para poder sacar a patrona dos mariñeiros. Os últimos anos celebrouse esta procesión? Non, houve uns anos que por culpa da pandemia non houve procesión marítima. Fixemos a misa igual, cas restriccións oportunas, pero non houve procesión marítima. Este ano podemos disfrutar e estamos moi contentos por eso. Vai a ser a misa agora mesmo, está todo cheo. Sí, hai moito ambiente, a xente participa moito cando se trata
desta festividade. Ainda que a celebramos durante as festas de agosto, a xente xa está moi acostumbrada a ter este día das festas ao sábado para poder salir en procesión e rendir homenaje á Santa. No barco, non? Non é fácil neste momento facer unha procesión marítima, sobre todo por moitos problemas, o tema dos seguros, o medo dos mesmos armadores, non? Pero aquí conseguiuse, hai un grupiño de xente traballando nesto, bueno, estamos comenzando a procesión, a verdade que estou contento da cantidade de xente que se está volcando en todo isto, non? Estivemos antes na misa que se celebrou na lonxa de Ribeira e vimos que estaba abarrotado de xente e que ademais de iso foi moi emotiva, realmente emotiva. Sí, vamos a ver, toca a todas as familias de aquí, a momentos moi especiales, hai que darse conta que un mariñeiro, eu dicio na celebración, non, sai só, non? Deixa aquí pois, o máis importante, tocar calquera destes temas é tocar a fibra sensible, non? E logo despois a devoción e o cariño que lle teñen a Virxe do Carme, iso é pois, especialísimo, non? Que supón para ti un día como hoxe? Home, para min é dos días importantes do ano, este é un dos máis. E non por nada, senón porque me vexo obligado pola importancia que ten para a xente de aquí. Síntome, pois eso, alegre de poder vivir con eles unha xornada que é deles. Pois agora vamos a ver como transcurre a procesión hoxe, pero cabe agora solo disfrutala. Disfrutala, sí, iso que vamos a facer. Comentarnos que tal está indo o día de hoxe. Bueno, a verdad que comenzou ben con o que foi o aplacamento de todo o que onte nos deixaban os incendios
posteriormente eu creo que o día grande das festas é precisamente a procesión marítima, é un recordo das nosas tradicións que non se deben perder, e a verdade é unha pena a néboa porque hai multitud de barcos grandes que enseñan o que é a flota de Ribeira, non? Que supón a Virxe do Carme para Ribeira e para o resto dos povos mariñeiros? Bueno, eu creo que si hai algo que veneren todos e cada un dos mariñeiros é a Virxen do Carme, non? Creo sinceramente pois que a Virxen do Carmen representa o que os povos mariñeiros son, non? Si en elas teñen unha guía, pois evidentemente para quenes estamos en terra non temos os perigos do mar día a día, pois é unha satisfacción que confíen na súa benevolencia cando salen ao mar, non? Poñemos sempre nas mans de Deus e por intercesión da Virxe do Carme a todos eles. E o facemos pois facendo esta ofrenda floral que é pois eso, a entrega da coroa ao mar. Pedimos por todos eles que descansen en paz. Amén. supón para vos un día como hoxe, o Día do Carme, aquí celebrado en Ribeira? É moi emocionante, a verdad, é unha tradición aquí en Galicia. Home, representa a toda a xente que traballamos no mar, está claro, para nós é un honor levar a Virxe este ano. Fíxonos moita ilusión, sí. Tanto na misa como aquí no propio barco, respiras un ambiente de moitísima emoción. No Barbanza en xeral, na Ría de Arousa, en Ribeira que estamos hoxe, a verdade é que moitas familias vivimos do mar, creo que todos nas casas temos alguén relacionado co mar, entón é algo xa non é festividade, é algo que sintes, non sei, non se pode explicar. Sí. A primeira vez que botades a ofrenda ao mar? Sí, a verdade é que sí, non sabíamos como íbamos a actuar, pero a verdade que é moi emocionante. Non, eu estou sin palabras, vamos. Sí. Bueno, un día precioso que quedará para o recordo, seguramente. Sí, a verdade que sí, moi emocionadas. Como está vendo o patrón maior un día como de hoxe, na procesión da Virxe do Carme? Bueno, pois con gran satisfacción, non? Sabía que tes tempo que non volvíamos outra vez a ter procesión marítima para a nosa Virgen, para a Virgen do Carmen, e bueno, pois a verdade que volvamos todos contentos para a terra, non? Parece que tuvo boa acollida, verdade? Está o barco a reventar. Sí, a verdade que sí. Está moita acollida porque pola Virgen do Carmen sempre hubo moitísima xente, non? É un pueblo mariñeiro e o normal é que há moita tradición. Pois pareceme moi emotivo, pareceme moi bonito e pareceme que é conveniente que a xente do mar se una pois nunha festividade tan importante como este que demostre pois o interés que ten pola súa Virgen e polas súas festas e polas súas tradicións. Que importancia ten esta celebración? Pois é conveniente que a xente do mar pois teña un día de festa porque por desgracia temos moitos días que non son para celebrar. E cando hai ocasión, pois non hai que deixar pasar un día sin celebrar. É importante recordar a xente que se levou ao mar. Efectivamente, nunca debemos olvidar a xente que deixou a súa vida no mar. Que vos está parecendo este día? Increíble, asombroso. Maravilloso. E super emocionante. Sí. Super emocionante, xa... Moi emocionante, sí que é.
Eso xa o comentábamos con máis xente, que incluso se ve xente cas lágrimas nos ollos, un día... Yo lloro muchísimo. Vexo que estades guapísimas. O sea, como elaboraste destes traxes? Bueno, en poco tiempo, con ayuda de familiares, mis tías nos peinaron, nos pusimos guapas y para disfrutar de este maravilloso día y listo. É a primeira vez que vides así? Es nuestro primer año. Sí. Pero vos sodes de Ribeira? Sí, yo de pequeña fui de marinerita, pero ahora vivirlo de esta forma es mucho más bonito. E que é para a xente de Ribeira este día? Que supón? Unha cousa moi grande, moi grande, moi grande. Un honor vir aquí con elas, bueno, eu son a maior de todas, pero eu xa levo varios anos vindo, é moi emocionante, a verdade, a min gustame moito. Que lle pedirías ti a Virxe do Carme? Pues que cuide a mis hermanos y a todos los marineros que trabajan en el mar, que es lo más importante. Que vos está parecendo este día? Contanos. Moi bonito. Que lle pides ti a Virxe do Carme? Que nos axude e que nos guíe sempre e que nos proteja. Bueno, que lle vamos a pedir salud e que os mariñeiros que non haya desgracias no mar, por eso a Virgen do Carme, non, que é o que máis se lle pode pedir, que todos que salen, que volvan. Non dormín ben de noite, imagínate. Levo, sí, que cho digan elas. É verdade, desde onte que supemos que íbamos a vir no barco, eu é a primeira vez, estábamos falando por WhatsApp e dixo, xa non vou a dormir de ilusionada que estou. A verdade que sí.
Bueno, pois nós xa cumplimos no itinerario relixioso de hoxe, así que agora toca disfrutar dun poquiño de danza e de baile tradicional de aquí de Ribeira. Vicendo Cabo, que vai polo mar, que vai polo mar. Ribera donde nace el agua fría, le entregué mi corazón a quien no lo merecía. Lero, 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 lero. Mira para mi derecho, que te quiero preguntar, o mal que te teño feito. Ay, ala, ala, ay, ala, ay, ala, ala, ay, ala, ala. Sei tocar a pandereta, dame sei facer a cuña, que me paga a puñeta. Ay, ala, ala, ay, ala, ay, ala, ala, ay, ala, ala. Moitísimas gracias, que disfrutedes deste fin de festa. Bueno, creo que ademais o vento cambiou, a néboa quedou alá lonxe, así que creo que ao final os fogos vanse a poder apreciar. Eu que quero iso, que con toda esta boa xente que vos deleitou esta tarde, agora que a París de Noia e despois cos fogos artificiais, pois que o pobo de Ribeira quede contento cas festas que se fixeron, que dende logo, cos seus máis ou seus menos, foron feitas con todo o cariño do mundo para vos. Así que moitísimas gracias e felices festas. Despierta, un mar de posibilidades te está esperando. Cabalga las olas. Explora. Te invitamos a pasear. Llénate del paisaje. Aquí los límites los pones tú. Siente Ribeira. Ribeira Viva. Organiza Concello de Ribeira. Colaboran Abatel, o teu novo operador de telefonía en Ribeira. Este verán, por contratar calquera das nosas tarifas, lévate un Oppo A16 gratis. Abatel Telecom. Estamos aquí para quedarnos. En Ribeira, Sanxenxo e Marín. Fisio Ribeira. Contamos con Fisium System, sistema de mecanoterapia para tratar a dor de orixe miofascial e articular, cicatrices agudas, migrañas, etc. Ondas de choque radial e focal para tratamento de calcificacións. Fisio Ribeira, a túa saúde en boas mans. Electrodomésticos San Pedro, electrónica, electrodomésticos, videoxogos, telefonía e moito máis. O noso servizo técnico propio e o trato de cercanía convírtenos na túa tenda de referencia en Ribeira. Centro Médico Ribeira. Ecografías 4D, endoscopia digestiva e urolóxica, traumatoloxía e ortopedia, radioloxía digital e panorámicas dentais. Especialidades e consultas con cita previa. Centro Médico Ribeira, o cuidado integral da túa saúde.
Festeiros, como ben sabedes, é moi habitual disfrutar da música e da danza tradicional galega, pero é que xa ven a noite, eu con esta música a min xa me apetece botar unhas bachatiñas a pé da orquestra. Así que, por favor, arrancamos pa verbena, acompañádenos. No será Europa, pero el sol caliente desde mi balcón me das en el paredes. Y yo que tú no me acostumbraría a estar aquí en estas cuatro paredes. Todo por comprarte un día que sea con piscinas y cerito. En las manos de la vida, ha sido tu mirada que es la que me atrapa. Ha sido tu boca que es la que me mata. La función perfecta, la motivación, que son lo que somos en las manos de la vida. Quiero bailar pero contigo subirte al cielo. Conocerte al oído suave mi amor sincero. Tener agua de sus labios de caramelo. Sobre las notas de la vida. Ha sido tu mirada que es la que me atrapa. Ha sido tu boca que es la que me mata. La función perfecta, la motivación, que son lo que somos en las manos de la vida. Quiero bailar pero contigo subirte al cielo. Conocerte al oído suave mi amor sincero. Tener agua de sus labios de caramelo. Bueno, festeiros, nós xa nos despedimos, pero non sen antes lembrarvos que se queredes que vayamos aí a gravar a vosa festa, tan só tedes que chamar ao 986 71 07 41 ou ben enviar unha mensaxe ao correo de festaenfesta@canalriasbaixas.com. Moitas grazas e ata pronto. Organiza Concello de Ribeira. Colaboran Abatel, o teu novo operador de telefonía en Ribeira. Este verán, por contratar calquera das nosas tarifas, lévate un Oppo A16 gratis. Abatel Telecom. Estamos aquí para quedarnos. En Ribeira, Sanxenxo e Marín. Fisio Ribeira. Contamos con Fisium System, sistema de mecanoterapia para tratar a dor de orixe miofascial e articular, cicatrices agudas, migrañas, etc. Ondas de choque radial e focal para tratamento de calcificacións. Fisio Ribeira, a túa saúde en boas mans.
Electrodomésticos San Pedro, electrónica, electrodomésticos, videoxogos, telefonía e moito máis. O noso servizo técnico propio e o trato de cercanía convírtenos na túa tenda de referencia en Ribeira. Centro Médico Ribeira. Ecografías 4D, endoscopia digestiva e urolóxica, traumatoloxía e ortopedia, radioloxía digital e panorámicas dentais. Especialidades e consultas con cita previa. Centro Médico Ribeira, o cuidado integral da túa saúde.